Eu creo que empecé a escribir cando realmente fun capaz de poñer letras xuntas. Teño un recordo así moi vivo desa época infantil, do que escribía, dun caderno que tiña, que sempre o conto cun mono na portada e cousas destas, e xa con 8 anos escribía pequenas mini novelas que pasaba o meu pai á máquina, que era o único que sabía escribir a máquina na casa, que sempre me rifaba por poñer diálogos porque lle daba moita rabia ter que estar pasando o carrete este da máquina, o carro. Creo que ten que ver coa lingua e coa linguaxe, co interese pola lingua, co interese polos contos, polas historias e tamén pola afán da lectura, polo afán de participar nese mundo dos libros e das historias que sempre, dende que era pequena, me fascinaba. É unha pregunta bastante complexa. O tema do panorama da traducción en Galicia pódese dar varias respostas. Eu vou dar a miña, que é unha resposta bastante crítica. Primeiro, é obvio que hai unha carencia de traducións, que as traducións literarias necesitan un investimento. Houve uns anos durante o goberno do bipartito onde sí que se fixo unha aposta moi clara por parte do goberno de investir en traducción, e iso notouse moito, pero, enseguida sabemos que cando non hai vontade política esmorece porque as editoriais moitas veces non teñen a capacidade para impulsar proxectos de traducción dunha certa envergadura. Dentro diso, digamos, dese panorama precario, eu vexo luces e sombras. Vexo sombras no sentido en que aínda o sistema literario e o sistema cultural ten unhas ideas moi, eu diría, anticuadas sobre o que hai que traducir, esta teima sempre de falar de clásicos, de encher ocos. Para mí non son teimas moi productivas ni moi vizosas. A min interésame máis ver a traducción como un espazo que precisamente cando se fai dende o galego danos a posibilidade de chegar a lugares que poden ter máis interese para nós, espazos lingüísticos que non son os habituais, autoras e non sempre autores, homes brancos, heterosexuais, de linguas hexemónicas, que moitas veces o que se pensa como ideal deses supostos clásicos, e aí eu vexo un potencial moi grande que normalmente non se está explotando. Pero, sabemos que existen esas dificultades no que é o campo literario, porque a traducción é moito máis ampla que iso, eu procuro, na medida das miñas posibilidades, ver a traducción tamén como un espazo de intervención política, dende o punto de vista do feminismo, de crear espazos para o diálogo que sexan máis polifónicos, como me gusta dicir a min, que monocordes, e que poidamos acceder ao pensamento, ás obras, á escrita de autoras de outros lugares que non son os centros hexemónicos habituais. Eu diría que o sistema literario galego ten un problema básico que é a sociedade, a súa interacción coa sociedade, porque traballamos nunha lingua que xa sabemos como é o seu estado dentro da sociedade, e calquera cousa que fagamos sempre temos moitísimas dificultades á hora de chegar ao público, ás nosas lectoras e lectores. A min interésame centrarme niso, focalizar na escrita tamén como unha forma de crear comunidade e de tecer redes, e é algo que eu procuro facer tomando como base tamén a idea da solidaridade feminista e de adoptar unha postura crítica de achegamento ás outras, as que nos rodean e as que ao mellor están un pouco máis lonxe. Entón, todo o que son debates sobre, o que eu asocio máis a unha forma de debater masculinizada e patriarcal, sobre se a literatura galega é isto, a literatura galega é outro, se hai temas ou non hai temas,
pois a mí sempre me dá como un pouco de reparo, non? Porque creo que a atención ten que estar noutros lugares e que dentro deste sistema obviamente hai moitas cousas que debater, por exemplo, a ausencia de autoras, que é algo evidente, non? E que, sobre todo en certos xéneros, como a narrativa, que hoxe en día é o xénero central, digamos, do sistema literario, non a novela, pois aí segue habendo moitísimos ocos e moitísimos, máis que ocos, atrancos, non? Para que as autoras poidan chegar a publicar e a falar dos seus temas. Son atrancos algúns moi de raíz, a dificultade que existe a hora de mesmo de valorar literariamente obras que non tratan os temas que a hexemonía patriarcal determina como tales, problemas de tipo social, que as mulleres, pois, os nosos tempos, os nosos espazos non son iguais que os dos homes e polo tanto resulta moito máis complicado emprender empresas como pode ser unha novela que require do seu tempo, dos seus espazos prolongados. Bueno, creo que aí sí que hai debates que son importantes e que necesitamos debates que están vinculados co social, non que voces, que temas existen, pero non creo que sexa tanto unha cuestión, digamos, intencional como unha cuestión máis social e sistémica que temos que ir atallando, pois, establecendo un discurso crítico e creando espazos tamén onde, pois, por exemplo, as autoras poidamos falar e poidamos publicar e poidamos ser escoitadas dunha maneira moito menos prexuizosa que o que somos ata o momento, sobre todo as autoras que nos denominamos feministas, que aí xa o nivel de prexuizo medra de forma exponencial, non? Bueno, a min hai pouco preguntábame, estiven participando nunha serie de festivais literarios na India a principios deste ano, e alguén me preguntaba, que me pedía que eu me situase no sistema literario galego se era unha voz marxinal ou era unha voz central. E eu, claro, dicíalle que por unha parte non considero que os temas sobre os que eu escribo, por exemplo, se poidan considerar para nada hexemónicos, porque realmente pois, a miña obra de ficción trata precisamente a non hexemonía, non? Pero por outra parte tampouco me podía considerar non hexemónica, porque non podo negar pois, que como, bueno, pois eso, a cuestión dos premios, non? Os premios son un recoñecemento, o que unha escribe e tamén para min un recoñecemento o que unha representa, non? Como autora dentro dun sistema literario. Dende ese punto de vista, lóxicamente, de ninguna maneira podería dicir que son unha voz marxinal, porque é certo que, por fortuna, a distintos niveis e en distintas esferas, o meu traballo foi recoñecido tanto, digamos, en escrita anónima como pois premios como da Asociación de Editores, non? Que se recoñece pois digamos a obra de digamos completa, non? Ou a figura da autora. Eu creo que os premios son moi importantes, mesmo para cousas moi básicas como é a propia supervivencia das autoras e dos autores, porque por desgraza vivimos nun sistema literario onde poder conseguir cartos, non, do que unha fai, digamos xa dende ese nivel moi básico da propia subsistencia material, os premios teñen unha importancia moi grande, non? Tendo en conta que as nosas posibilidades de xenerar ingresos a partir do que escribimos están limitadas. Pero despois tamén por esa cuestión de recoñecemento. E, bueno, cada premio ten as súas características, hai premios, por exemplo, que dan as lectoras ou os lectores, ou o mundo editorial, ou que son premios a textos que se presentan de forma anónima. E, bueno, creo que nese sentido sí que temos un sistema que, é dicir, para mí son un elemento necesario no sistema no que nos movemos, non? O feminismo para min é moito máis que defender a igualdade. É dicir, para min o feminismo é unha forma crítica de estar no mundo, e de entender o poder e as desigualdades dunha forma complexa. Como calquera discurso complexo é pouco popular e require superar moitas ideas preconcebidas e despois, lóxicamente, tamén o feito de que os sistemas de poder se perpetúan creando imaxes sobre a outra, non? No noso caso, pois, sería sobre estes discursos críticos con respecto á hexemonía. Entón hai unha mestura moi nociva
de descoñecemento moi planificado, non se estuda o feminismo nas escolas, non se fala nin sequera das mulleres nos distintos campos do saber, entón xa partimos dunha base feble, non? E despois, toda, digamos, a maquinaria da hexemonía moi intereseira en representarnos as feministas como unhas tolas, que, bueno, facemos unhas cousas sen sentido, xenerar debates moitas veces improductivos, que non van a hacer nada as cousas, quedarse na superficialidade, bueno, todo iso é moi habitual. E no noso caso de Occidente, ademais, aínda os mecanismos son peores na miña forma de entender, porque funcionan a través dun mecanismo moi perverso que dicirnos as mulleres que xa temos todo conseguido, que, bueno, aquí vivimos na igualdade, que non temos nada de que queixarnos, si tal serán esas outras, non, que viven noutros países e que tamén nos interesa representar desa maneira para vernos como empoderadas e como moi avanzadas. E é un mecanismo moi perverso, porque fai que as cousas sexan moito máis difíciles de criticar no espazo público cando é mesmo de conceptualizar. É dicir, moitas veces, cando pensamos nas rapazas, non, que hoxe en día crecen na nosa sociedade, as que se lles di, bueno, pois é que agora xa hai igual número de rapazas que de rapaces, pois, non sei, nas enxeñerías ou en arquitectura, pero despois non chegan aos postos de poder, non? É moito máis difícil mesmo a nivel persoal entender ti que é o que acontece, porque todo se intenta, digamos, resumir ao nivel individual e en ese nivel ti non podes resolver nada, non? Entón, o feminismo tamén é unha maneira de pensar no colectivo e de atallar os problemas dende o colectivo e de utilizar ferramentas como o concepto do xénero, por exemplo, que é unha maneira de dicir, non, que os problemas que ti tes ou a violencia que ti experimentas non é algo individual que che pase a ti, Citanita, con este nome e apelido, senón que é algo social e como tal ten que afrontarse resolverse. No último proceso de planificación estratégica de Implicadas, que son procesos de reflexión sobre cara onde quere ir a organización e sobre quen somos, decidimos deixar de chamarnos oficialmente Organización de Cooperación ao Desenvolvemento e definirnos mellor como organización feminista, aínda que, digamos, de maneira administrativa unha ten que estar nesas categorías, pois pensamos que o noso traballo está tan distante do que son as organizacións de cooperación ao desenvolvemento que xa nin sequera nos sentimos cómodas con ese nome, non? Hai que pensar que a cooperación ao desenvolvemento é un sistema que está moi vinculado tamén a expansión duns certos modelos de desenvolvemento, de crecemento, unhas interpretacións coloniais moitas veces das relacións entre países e que bebe permanentemente disto, non? Implicadas no desenvolvemento unha voz totalmente crítica con todas estas cuestións que, polo tanto, por iso dicía que nos resulta complexo moitas veces ni sequera meternos dentro dese mesmo grupo, porque sí que lóxicamente hai elementos de unión, pero moitos de distancia, non? As maneiras de traballar xa, quero dicir, dentro das organizacións de cooperación ao desenvolvemento hai un abano moi grande, non, de maneiras de traballar. Lóxicamente hai algunhas que son máis críticas e que, bueno, buscan outras maneiras de traballar, pero seguimos tendo un sistema que parte moitas veces en grande medida do concepto da caridade, de dar, non, dar do que nos sobra. Para min, para Implicadas tamén como organización, esa é a base do problema. A base do problema é o imaginario, a base do problema é pensar que somos nós, as brancas occidentais, as que temos que salvar, non as outras, é conceptualizar as nosas outras non como iguais, non como compañeiras nun proceso que nos afecta de forma distinta, pero que nos afecta dunha maneira fundamental, non? Sobre todo as mulleres, tanto do norte como do sur, e non facer críticas internas a estes discursos que dicía antes, non, de representarnos as persoas do norte como, bueno, as que temos que ir ensinar e as que temos que, sin facer realmente unha crítica de onde está a raíz do problema, non? Que sobre todo nos nosos sistemas e formas de vida, non? Que impoñemos a outros lugares e que, bueno, a pobreza non acontece por accidente. É un proceso político no que todas estamos contribuindo en maior ou menor medida cos actos mesmos do día a día, non?
Entón, implicadas ten unha visión moito máis complexa, que a da maioría das organizacións de cooperación ou desenvolvemento, e que parte precisamente das visións das feministas do sur. E niso creo que tamén é moi distinto, o sea, mesmo no campo da cooperación ou desenvolvemento, se vemos a introdución de todo o que son as cuestións de xénero, que xa ni sequera se fala de feminismo, se desvincula todo un contido político da súa raíz e da súa orixe, pois vemos que moitas veces son meras operacións de maquillaxe, non hai un entendemento político das cousas, bueno, pois consisten en encher certas celas dun formulario, pero sen entender nada das relacións de poder, tanto entre homes e mulleres nos contextos, digamos, concretos, como no marco máis xeral, con todas as desigualdades que hai norte-sur, tamén dende ese punto de vista. Eu creo que non se trata tanto de situacións concretas, de algo que eu poida ver cando convivo coas persoas noutros lugares, que, bueno, eu sigo pensando que é importante poñer o corpo donde pos o discurso, e que hai que vincular o que pensamos tamén co que facemos na maior coherencia posible, o que eu polo menos intento facer coa miña vida. Pero eu creo que máis que nada moitas veces temos unha imposibilidade de escoita, máis que de ver, porque ver vemos moitas cousas, pero non sabemos como interpretalas, e sobre todo unha necesidade de descentrarnos, e de empezar a ver, de ter un campo epistemolóxico, aínda que soe así moi filosófico, máis diverso do que temos. É dicir, que as nosas referencias non poden ser, volvemos outra vez á traducción, as nosas referencias non poden ser Goethe, Shakespeare e 4 máis, senón que no mundo hai outras maneiras de entender as relacións, de entenderse, de interpretar as creacións do poder, etc. E iso realmente está no seu alcance e non, sí e non. Primeiro, hai unha serie de barreiras lingüísticas que ademais están feitas tamén dunha maneira moi arteira, quen ten a capacidade para falar onde, todo o tema da hexemonía lingüística que nos parece, bueno, cousas destas de galleguistas, de que falamos do galego, da importancia do galego, en realidade son cuestións de política e de dereitos moi profundas, porque as comunidades que non falamos as linguas hexemónicas son as comunidades sobre as cales se fan intervencións, agresións, etc., porque non estamos ocupando os espazos donde se toman esas decisións, porque hai unhas barreiras lingüísticas, hoxe en día parece que quen non fala inglés, pois xa casi non existe, Se iso experimentamos nós, que a fin de contas vivimos dentro da cultura occidental, ainda que non falemos unha lingua hexemónica, pois podemos imaginar o que pode ser iso para mulleres que viven nas Filipinas, nunha comunidade indígena onde unha empresa canadense empeza a furar unha mina. O nivel de intervención que podes ter nesas decisións é moi baixo, Entón, eu creo que máis esa capacidade de descentrarnos, de empezar a poñer en dúbida esas verdades adquiridas que temos sobre quen somos, sobre a distribución do poder no mundo, iso eu creo que é o traballo que máis custa. Moitas veces tamén eu sempre digo que a comodidade é o maior impedimento para as revolucións. Eu non son moito das revolucións estas patriarcais, pero son das revolucións do día a día, e eu creo que a comodidade é o maior impedimento. Moitas veces sabemos moitas cousas e seguimos facendo as mesmas cousas porque como non nos chegan a nós a porta da nosa casa, pois está moi ben ser progres e ter certas ideas, pero despois a hora de ser coherentes aí hai un traballo que creo que a nosa sociedade nos vai levando a non facelo. E iso xa aí é a vontade, é dicir, hai un plano colectivo, pero tamén hai un plano individual. E se as persoas non somos capaces de desplazarnos X metros máis para, en vez de mercar non sei que cousa que vende non sei que país nunhas condicións de explotación, para mercalo noutro lugar, ou, por exemplo, non mercar, eu que sei, froitas exóticas, mercar as froitas de temporada que están producidas aquí ao lado e que estamos creando unha economía local, etc. É dicir, son actos moi do día a día que son despois os que están creando mecanismos de igualdade ou de desigualdade. Entón, moitas veces non é tanto ter que ir a outro lugar a ver, senón ter unha visión máis crítica das cousas que facemos mesmo no noso día a día. E iso é evidente que no meu caso
eu non podo deixar de facer esas cousas porque eu teño moi presentes a persoas con nomes e apelidos coas que convivo moi estreitamente, entón para min facer certas cousas é unha agresión a persoas que coñezo, non? E que quero, pero creo que iso non é necesario para actuar de forma ética, non?